Son daza 6.000 e pico viticultores, pero son moito máis vindimiadores. Dicen os pesimistas que todos os tempos pasados foron mellores. En de logo a xente que se adica ao viño pode certificar que isto non é verdad. Os tempos actuales son moito mellores que os tempos pasados. Facemos un viño de extraordinaria calidad. Facemos un viño que compite con calquer viño do mundo. Estamos eh, facendo cada vez máis cousas. Estamos innovando, estamos investigando, estamos modernizando, estamos comercializando, estamos exportando. Estamos en definitiva levando o nome de Galicia aos mellores restaurantes do mundo.